pasa que eu non sei, teño medo dunha cousa que vive e que non se ve. Teño medo de desgracia traidora que ven e que nunca se sabe onde ven. Polas silveiras errante, vexo unha neniña, Olga, que viste vai camiñando. Na mixe que rosa fora, por que se rosa fora? Lle pregunte cariño, e ela contesta sonrindo, porque non ten fame as rosas. Cando era tempo de inverno, pensaba onde estarías. Cando era tempo de sol, pensaba donde andaría.